O concelleiro de Iniciativa Progresista de Ribeira, Manuel González Lijo, renunciou esta mañá ao seu escano por motivos persoais, nunha sesión plenaria de carácter extraordinario. Lijo será sustituído por Juan Reiriz Lampón. O Salón de Plenos do Concello de Ribeira acolleu hoxe a celebración dun pleno extraordinario. No primeiro punto do mesmo, deuse conta da renuncia de Manuel González Lijo, integrado dentro do Grupo Municipal IPDR. Desta dimisión teñen que dar conta á Xunta Electoral Central para que proceda a reemplazar a González Lijo. Segundo indicou a voceira de IPDR, Rosa García Pose, o seu escaño será ocupado por Juan Reiriz. O primeiro punto é dar conta da renuncia de Manuel González Lijo, que, como ben saben, estaba integrado dentro do Grupo Municipal do Partido IPDR, do cual teremos que dar conta a Junta Electoral Central para que se proceda a reemplazar, pois en este caso, ao señor González Lijo, ao cual creo expresar o sentimento de toda a corporación no agradecimento á labor que durante estes 15 meses levou a cabo e desexarlle pois o mellor na súa vida personal. Polo tanto, queda cumplido con este primer punto de dar conta da renuncia do compañeiro Manuel González Lijo. Tempo, porque o mellor iba a facer un esforzo, que me despedira de todos, que vos deras gracias e que realmente se va porque era difícil pola situación familiar na que están aí a traballando fora poder atender as obligacións que tiña. Nada máis, e que si pode un luns que coincida que ven por aquí. O segundo punto consistiu no sorteo das mesas electorais, proceso que se realiza a través do programa CONOCE do Instituto Nacional de Estatística. Unha vez realizado o sorteo, as listas das mesas asinadas polo secretario xeral depositaránse nas oficinas da Secretaría Xeral para poñerse a disposición de todos os concelleiros e concelleiras. Posteriormente, envíase á Xunta Electoral de Zona de Noia. O sorteo das mesas electorales, como ben sabe, se fai a través do programa denominado CONOCE, do Instituto Nacional de Estadística, que unha vez que se realice o sorteo, as listas das mesas xa asinadas polo secretario xeral se depositarán nas oficinas da Secretaría Xeral para poñelas a disposición de todos os concelleiros e concelleiras e posterior envío á Xunta Electoral de Zona de Noia. Os posteriores nomeamentos de membros de mesas, presidentes, vocais e suplentes dos mesmos xa por non poder realizarse a correspondiente notificación ou por aceptación de excusa por parte da Xunta Electoral de Zona, realizaránse nomeando os seguintes electores que correspondan, seguindo as pautas do propio programa informático, que xerará unha lista con total de 9 nomeamentos por cargo, 3 iniciais máis 6 cargados para novos nomeamentos. Esta é unha das primeiras actuacións que se levarán a cabo de cara ás eleccións autonómicas que se celebrarán o 25 de setembro.